xa reflexaban os compañeiros que están intervindo, decir que tamén temos acordada unha folla de ruta, é dicir, o obxectivo que perseguimos o inmediato por parte desta promotora cidadán é incorporar a este colectivo o texido asociativo non solamente desta ciudad, sino tamén, se pode ser, se é posible, do conxunto da comarca. Temos a intención de incorporar a esta plataforma que están facendo asociacións de veciños, entidades culturais, partidos políticos, sindicatos, etc. Vamos a poñernos en contacto con estas organizacións sociais para ter unha reunión. Ese é o noso plan máis inmediato. Nesta reunión explicaríamos cales son os nosos obxectivos. Este colectivo ou esta plataforma nace para axudar e non para romper nada. Evidentemente, para nós sería moi fácil romper, é máis complicado axudar. Esa é a nosa intención. Nin para agobiar a nadie, tamén decimos. É dicir, non estamos para agobiar a nadie, queremos axudar a comprender que a municipalización é posible. Queremos que o cidadán este informado para poder opinar. Este é o primer paso. Non hai opinión se non hai información. Por lo tanto, nos vamos a encargar, vai ser un dos nosos obxectivos, informar ao conxunto da ciudadanía. Pedimos ao grupo de goberno, ao conxunto das organizacións políticas de progreso que aposten pola unidade de acción en defensa dos servicios públicos. Revertir a situación é necesario, pero non solamente é necesario, é que é posible. Debemos ir dando pasos para acabar con a especulación e o saqueo do diñeiro público. Estamos vendo tamén a posibilidade de organizar un acto aberto ao conxunto dos cidadáns coa presencia de expertos na cuestión da municipalización. Iremos informando deses pasos. Decimos que con o apoio dos cidadáns si se pode. Si se pode. Falta ter unha idea clara de cal é o obxectivo. Ten que haber unha voluntade clara de que se aposta por un obxectivo determinado. Non vale quedarnos nas meras especulacións dos problemas que nos podemos encontrar e os cidadáns vamos a ter que estar de punta de lanza das reivindicacións, como xa sucedeu. Se vos acordades, eu sempre como referencia utilizo o efecto gamonal en Burgos. Como os cidadáns se botaron na calle. O efecto vacas blancas. Como os cidadáns se botaron na calle en defensa da sanidade pública. É triste que en moitas ocasións, na maioría das ocasións, os partidos políticos, os sindicatos, aquelas organizacións que nos están representando, están indo a rastro das organizacións cidadáns. Nosotros, polo tanto, estamos nacendo como plataforma, pero con esa idea de axudar e de insuflar enerxías e apoio a todas as iniciativas de progreso que desde o Concello se poñan en marcha. Evidentemente, se hai debilidade por parte das forzas de progreso do Concello, vamos a estar nosotros aquí para darlles enerxía e para darlles apoio. E nada máis. La moción del 26 de mayo que presentó el BNG salió aprobada, pero en el siguiente pleno vais a llevar... ¿No es lo que dijo el 26 de mayo, que llegó el BNG a una moción del contrato de la eléctrica? ¿Vais a llevar alguna otra moción para el próximo pleno sobre este tema? Todavía no lo hemos decidido porque estamos esperando también a respuesta do equipo de gobierno. Claro, decimos que estamos a súa disposición para atravesar toda a rentabilidade teña. Ten claro que nos facilita ser porque non nos estamos inventando nada. Implementación para sustentar o que decimos. Si o equipo de gobierno, en este caso a alcaldía, parte do equipo de gobierno que representa o alcalde, asume que o que estamos dicindo é correcto, xa non sería necesaria ninguna moción. Sería necesario que as tres forzas de esquerda representan o Concello que queden claro como votar en contra, o sea, como non aprobar ese contrato e buscar a solución para avanzando na remuneración
arbitrar o que debe ser renunciado, pois a necesidade de que en ese pleno se volva a plantear unha iniciativa que abonde na que xa se planteou, pero esta vez que quede claro que non é só a iniciativa de un grupo en concreto, con todo legítimo, que eso é, sino que é unha iniciativa avalada por unha importante parte da población de Parlamento. Despois ese pleno vamos a procurar, si nos ponemos no peor dos casos, es decir, que non hai maioría para presentar o contrato, vamos a procurar que ese pleno sea recordado como indicativo. Bueno, do que se fale durante